Dende o BNG lamentan a situación que padecen os veciños da parroquia de Bealo, a consecuencia dos problemas que están a ter no abastecemento de auga. Trátase dun problema, segundo eles, de vello, que afecta a unhas 2.000 persoas. A necesidade da auga de traída aos veciños de Bealo é evidente. Senón non entendemos como estes días teñen que estar a suministrarlle con camións de cisterna. Eu simplemente quero recordar que cando o BNG deixou de estar no goberno, cando estaba no goberno, xa tiña un proxecto para meter a auga aquí a este lugar. Ese proxecto, agora o goberno do PP de Boiro leva xa 6 anos, porque recordo que esta é a segunda legislatura, é un proxecto que teñen sen retomar, entón iso é unha deixadez, é un abandono aos veciños por parte do actual goberno. Os compromisos e a responsabilidade dun goberno é esa, de que os veciños teñan todas as necesidades cobertas, e estamos falando de algo tan básico como é a auga da traída. Más ou menos sobre 2.000, 1.800 e pico, no verán pode chegar a 2.000 veciños afectados, e que consideramos que a agua está aí, no, no Puente Brea xa o enganche, e bueno, non chega un millón o presuposto para traer a agua para aquí, e nos parece inconcebible que na altura que estamos, e repito que hai unha directriz da Comunidade Económica Europea para que os núcleos de población teñan os servicios básicos, todos os servicios básicos antes do 2018. O último pleno do mes pasado, deste mes, do 20 de xuño, é certo que se aprobou por unanimidade unha moción que recollía a que se metese a auga de traída a Bealo, e entón, dende o BNG, o que queremos é que ese acordo, é eso que o goberno tamén votou a favor, que non quede como outras cousas en saco roto, é que sí que cumplan con ese compromiso de meter a auga a esta parroquia. Para os nacionalistas non se entende que un goberno municipal poida presumir de ter cartos no banco, froito dunha presunta boa xestión económica, cando os veciños non dispoñen deste importante servizo básico. Non se pode presumir de que quede 1 millón de euros na caixa a final de ano e que sigan faltando necesidades aos veciños. O outro día facíamolo co tema da suciedade, da limpeza, da salubridade de Boiro, e hoxe, pois, outro servicio básico como é o da auga, pois, nunha das parroquias de Boiro está sin cubrir. Dende o equipo de goberno aluden a que xa están a traballar nun novo proxecto para estender o abastecemento de auga a esta parroquia, que pasaría pola instalación dun tanque de acumulación de auga xunto ao existente en Cespón, que permitiría satisfacer as necesidades dos veciños de Bealo.